contarvos a historia de cando quedei por primeira vez só na casa, cando era un rapaz. Eu daquela, penso que tería 6 anos, vivía nun apartamento, nunha casa, nun piso na Coruña, no barrio da Gaiteira, e lembro estar unha tarde, típica tarde, merendando diante da televisión, vendo aquela programación infantil da época, imagino que Barrio Sésamo, ou Torrebruno, toda aquela historia, cando a miña nai, de repente, me di un pouco asustada que ten que baixar un momentiño a rúa e que me ten que deixar só, por primeira vez, non? Entón recordo que a miña nai estaba un poquinho nerviosa pola circunstancia, non? Supoño que tiña un poquinho de escatimanza de me deixar ali só. Eu estaba tranquilo, verdade, e se non pasa nada, eu estou aquí vendo a televisión, comendo chocolate, non hai problema ningún. Pero, bueno, miña nai insistiume moito en que non me preocupara, que volvía enseguida, que tiña que baixar un momentiño, pero, sobre todo, había unha cousa que tiña que ter clara, e que non lle abrira a porta a ninguén. Se chamaba alguén a porta, que non lle abrise. Pero nestas que na tele, nese momento, hai como unha interrupción da programación e botan unha noticia de que acababa de morrer un payaso que se chamaba Charlie Rivel, que, en fin, era un payaso dos que podemos considerar payasos tristes, non? Non era o payaso tipo Miliki, Miliquito, Fofito, que eran máis alegres. E claro, a reportaxe ainda por riba, como era sobre o seu pasamento, era especialmente triste. Entón era unha reportaxe, imaginade, coa típica música de Requiem, e ver o payaso desmaquillándose ali diante do espello do camerín. Entón imagino que aquilo me xenerou moitísima angustia, moitísimo medo, tendo en conta que era a primeira vez que eu quedaba ali só na casa, e de repente pasa o pior que pode pasar, e é que chaman o timbre da porta. Claro, nese momento deime conta do que me advertira a miña nai, que o tiña totalmente esquecido, e que non lle abrise a ninguén, independentemente de que fose coñecido ou non. Eu non lle podía abrir a ninguén a porta. Entón, claro, non sabía moi ben que facer, seguían a chamar seguido, pi, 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 e nese momento escoito por fin que unha voz coñecida que me di: «Pero que pasa? Non hai nadie aí dentro? Quen está aí? Mamá?» E tal. Recoñezo que era meu irmão, claro. Entón dixenlle: «Pablo, eres tú?» Totalmente asustado. Meu irmão daquela tería 6 anos máis que a min, tería 11 ou por aí, vivía da escola. E meu irmán, claro, non daba crédito, non entendía nada de por que non estaba ali a miña nai, por que estaba eu só, por que non lle abría. Entón estaba absolutamente cabreado, non? Pero, bueno, eu tiña claro que non lle podía abrir a ninguén, e eu dicía: «Non se pode abrir, que mamá dice que non le abra a nadie». Ao final, podo dicir que me mantiven firme na miña decisión, que non lle abrín a porta. Meu irmão estaba absolutamente indignado, pero, bueno, houve un momento no que finalmente acabou aparecendo efectivamente a miña nai, ao pouco tempo, porque realmente non demorou casi nada, e daquela xa lle explicou ao meu irmão o que pasara, que tivera que baixar por calquera circunstancia, e ao mesmo tempo tamén me agradeceu moitísimo e celebrou moitísimo que eu me mantivese firme, que fose obediente, porque a miña nai insistía moitísimo: «Ainda que sexa alguén coñecido, ti non lle abras a ninguén». E eu aí me mantive moi firme e efectivamente non lle abrín a ninguén.